Bueno, bos días. Estamos na presentación da 34ª edición da Festa da Ostra. Tiña que ser xa a 36ª, pero por 2 anos de parón e as circunstancias que todos sabemos, este ano temos que partir da festa que sería de hai 2 anos. Eu quero, en primer lugar, este ano, quero que sexa esta Festa da Ostra unha homenaxe a toda a hostelería en xeral, a hostelería en xeral, que pasou uns apretos complicados, pasou unha situación moi difícil e nos peores momentos estuveron sempre para, cando podían, ofrecer os seus servicios. Por iso que queremos que este ano sea un ano de reivindicación da hostelería, sobre todo da hostelería local, que tantas satisfaccións nos ten dado ao longo de tantos anos. Como sempre, a Festa da Ostra esperamos que sexa, se o tempo permite, un atractivo no que demos a coñecer o noso produto estrela que é a ostra e que tanta xente ven, non só este día, que este día é un día máis probablemente, pero durante todo o ano, precisamente, os nosos restaurantes. Esperamos, como en anos anteriores, ao longo dos 3 días, esperamos que se acheguen alrededor de 30.000 personas neses 3 días, se poidan vender alrededor de 100.000 unidades de ostra, que iso é máis ou menos o que se viña facendo nos anos anteriores, cando o tempo acompaña. Se o tempo non acompaña, as cifras sempre teñen que ser distintas. Este ano vai ser a primeira vez que participen as 3 bodegas de Albariño locais. Van a participar María Viñals, Noelia Bebelia e Pedro Madruga, que son as marcas comerciais, e van a ter stand propio. Vamos a tratar tamén de que, ademais da nosa gastronomía e da nosa hostelería, tamén os nosos viños se vexan representados a partir desta edición da Festa da Ostra. Decir que imos utilizar, na festa, todo o material compostable, van a ser vasos 100% compostables, para que teñan unha apariencia para que o viño albariño se poida, por lo menos, ver o color e poida degustarse mellor que os vasos tradicionais. Imos ter uns platos que son de caña de azúcar, tamén son compostables, e os coitelos tamén van a ser compostables, así como as servilletas. Eu quero dar as gracias aos hosteleros locales, ao horticultor, quero dar as gracias ao patrón maior que tamén nos acompaña, e quero dicir que este ano o noso pregoeiro vai ser Paco Corral. E, como decía, a circunstancia de que sexa Paco o noso pregoeiro é porque pensamos que a hostelería local, en esa homenaxe que facemos, tiña que estar representada de pregoeiros. Dos cociñeiros que actualmente temos na hostelería local, un dos máis antigos, xa, ainda que xoven, é Paco. Temos veteranos na avenida, tamén, como Manolo, pero de cociñeiros, en vez de traer un cociñeiro da fora, que é o que se suele facer en festas gastronómicas que levan cociñeiros estrellas, nós pensamos que tiñamos na casa cociñeiros que puderan representarnos, e creo que un dos máis veteranos, como cociñeiros, digo, é Paco Corral, e por iso pensamos que podía ser representativo tanto dos cociñeiros que tanta tradición teñen no noso concello como da hostelería local.